O Partido Galego xorde como resposta á necesidade dunha política útil para Galicia. Galicia é historia, patrimonio, innovación, cultura, paisaxe, gastronomía e festa, produción e recursos. Galicia precisa impulsar a nosa situación estratégica entre Europa e América e a Eurorrexión Galicia Norte de Portugal. Potenciar o rural e o sector primario, sostible e ecolóxico. Promover os bosques autóctonos. Exixir un retorno pola explotación dos nosos recursos enerxéticos. Promover a creación de empresas de innovación e desenvolvemento para recuperar o noso talento espallado polo mundo. Fogar de Breogán, desperta do teu sono e vota candidatura 100% galega. Vota Partido Galego. Vota Olga Dourado.